Ola a todas as persoas que nos están escoitando. Hoxe vos vou presentar a Patricia Freire, é graduada en Educación Social e con un mestrado en Políticas Sociais e Intervención Sociocomunitaria. Ademais, está especializada en xénero e igualdade. Colabora como activista voluntaria na Asociación Coruñesa a Las Coruña dende fai 3 anos e co grupo de políticas da FELLTB dende fai 2. Ademais, foi técnica no Observatorio Coruñés contra a LGTBfobia durante os seus comenzos e agora participa nel dunha forma voluntaria. Traballa en proxectos socioeducativos con menores en risco de exclusión social e dá charlas de talleres tanto en igualdade como en diversidade afectivo-sexual e de xénero. Considera que a visibilidade e a educación son as mellores armas para lograr a igualdade real e a súa área de investigación está centrada no papel da bisexualidade e no feminismo internacional. Bos días, Patri. Bos días, Noelia, que tal? Imos comenzar ca entrevista, se che parece. A primeira pregunta que che teño que facer... Que é a bisexualidade? Pois é unha pregunta, a verdade é que parece moi sinxela, pero é moi complexa de contestar, non? Existen multitude de definicións sobre o que é a bisexualidade. O que pasa é que hai moitísimas que están erradas, non? Xeralmente se di que a bisexualidade é simplemente a atracción cara a un e outro xénero, ou sexa, cara a homes ou cara a mulleres. Esta definición, aínda que é a máis común, é a que máis se repite nas rúas, é a que máis repiten as persoas, xa está pasada. É dicir, xa hemos evolucionado, a definición de bisexualidade tamén evolucionou, e agora mesmo a definición que é máis ampla, máis inclusiva, é a que fala da bisexualidade como unha orientación paraugas cara a un ou máis xéneros. Esa é a definición máis completa. Así, non falamos solamente do binarismo home-muller, vale? É a máis completa, é a que defende unha das activistas máis importantes bisexuais que se chama Robin Ox. A definición tamén que acolle a nivel nacional a FELGTB e o grupo de políticas bisexuais no que participo. Por iso mesmo, porque é a máis inclusiva e ademais tamén consideramos a bisexualidade como un termo paraugas e somos firmes defensoras e defensores de utilizar o termo plurisexualidades e así engadir outras sexualidades como a pansexualidade, que hai certo dilema sempre, non? Pero para que sexa moitísimo máis inclusivo e que ao final temos como un camiño común e unha loita común. Para min é iso, aínda que, bueno, despois de tanto rollo, non? É moi sinxelo de entender, simplemente cara a un ou máis xéneros, para que as persoas o entendan. Vale, e que é a bifobia e cales son as principales manifestacións? A bifobia. A bifobia, como a homofobia, como a transfobia e como a lesbofobia, é simplemente o odio ou a aberración cara a persoas bisexuais, non? A bifobia sí que é certo que é unha violencia non tan explícita como pode ser a homofobia, que sempre vemos, por desgraza, nas televisións, unha agresión cara a unha parella de homes homosexuais, unha agresión cara a unha muller trans. Eso é o máis evidente e o que máis se ve, por desgraza, non? Pero a nosa, a violencia que sufrimos as persoas bisexuais, é unha violencia máis simbólica. É unha violencia que se atopa na estructura da sociedade, na estructura do sistema, e que fala un pouquiño de, por exemplo, cando saes do armario e che din, saes do armario, e che din, unha persoa bisexual é unha persona viciosa, unha persoa bisexual é unha persoa que lle gusta manter, ter relacións abertas, etcétera, etcétera. Son como pequenos comentarios ou incluso é unha fase, unha persoa bisexual vaiselle pasar esa etapa da súa vida. É unha fase e despois darase conta de que é unha muller lesbiana ou que é un home gay. Eso é o máis representativo, eu creo, da bifobia. Son pequenos comentarios que afectan a propia persoa bisexual e que conseguen que ela ou ele mesmo ao final desenvolva unha bifobia interiorizada, é dicir, que non logre aceptarse a si mesma.
Entón, sí que é certo que como a representación visual, o que podemos ver na rúa, non se ve tan implícitamente, non? Entón, aí sí que está a diferencia máis grave, pero sí que é certo que é unha violencia máis discursiva, máis que está metida no imaginario social como pequenos comentarios, pequenas, bueno, así, de feito, tampouco temos representación, non? Que esa é outra das cuestións básicas. Cando nós vemos unha parella de mulleres pola rúa, pensamos xa que é unha parella de mulleres lesbianas. Cando vemos unha parella heterosexual, pensamos que é unha parella de un home e unha muller, pensamos que é unha parella heterosexual. Cando vemos unha parella de homes, pensamos que é unha parella de homosexuais. Entón, ao final, non estamos na sociedade e cando estamos, o único que recibimos son comentarios negativos, agresións verbais, que son esas, ainda que parezca que non nos están insultando explícitamente, pero sí que son insultos cara á propia orientación sexual, porque a acaban invalidando, non? Entón, eu creo que a principal manifestación, para centrarme un poquinho na pregunta, é sobre todo que non existe representación, porque non existimos para a sociedade, estamos invisibilizades totalmente, ninguén pensa que esa parella de homes e mulleres é unha parella, unha persoa pode ser bisexual, que é o meu caso, por exemplo, eu son lida na rúa como unha parella heterosexual, cando a miña orientación é a bisexualidade, e de feito esta mesma mañá vin un comentario que se falaba de David Bowie, que se lía tamén como persoa bisexual, como que se dicíase que era bisexual, pero casouse 2 veces con 2 mulleres. Non ten nada que ver, non? Ao final, o xénero da miña parella non pode definir a miña orientación. É dicir, eu podo seguir sendo bisexual, estea con un home, estea con unha muller, estea con unha persoa non binaria. Eso é así. Entón, o principal é iso. Tamén que sufrimos bifobia, a homofobia, a lesbofobia e a transfobia, vese máis na rúa. Nós tamén a vivimos dentro do propio colectivo. Non digo que outras siglas non a vivan, pero nós sí que a vivimos moito máis intrínsecamente. Ao final, sentímonos non representados nas rúas, non visibilizados nas rúas, porque non se nos ve, non se nos escoita, e no propio colectivo, ás veces tamén somos como excluídes, non sei se a veces de feito directo e a veces de maneira indirecta, porque ás veces se nos ve como, bueno, un autor moi importante dicía que eran como as persoas bisexuais son como espías da heterosexualidade para o colectivo LGTB. Entón, é como esa sensación de non pertenezco ás persoas heterosexuais, pero tampouco ao propio colectivo, como de estar en ningunha parte, non? Eso é o problema principal, que ao final estamos en terra de ninguén e non podemos sentirnos válidos, válidas e válides, porque non nos están aceptando a día de hoxe. Esa é a nosa principal manifestación da bifobia. Vale, e así, enlazando co anterior que acabas de dicir, cales son os principais, no, que xa os mencionaches, estereotipos asociados ás persoas bisexuais? Hai un montón. Eu sí que intento sempre rachar co tema de... Porque sempre ti fixeches moi ben a pregunta, non? Porque preguntas polos principais estereotipos. Xeneralmente o que se nos pregunta é máis sobre os mitos. Entón, eu sí que quero deixar claro que non son mitos, que son estereotipos, son prexuizos. Entón, os principais prexuizos, estereotipos, pois era un pouquiño o que comentaba anteriormente, non? Estamos moi sexualizadas e sexualizades. Sobre todo as mulleres, polo feito de ser mulleres e polo feito de ser bisexuais, non? Parece que solamente nos aceptan e nos admiten no imaginario sexual dun home heterosexual para a súa fantasía sexual. Por exemplo, un trío. Que guai unha muller bisexual porque vai querer facer un trío, non? Con outra muller, que quede claro. Con outro home, non. Vale? Entón, empezamos por iso, por la sexualidade. É aí onde máis aparecen os prexuizos. Tanto en canto aos tríos, en canto á sexualización que sufrimos, en canto tamén ao tema da fase, de pensar sempre que estamos nunha fase, que a bisexualidade non é unha orientación válida, porque
considerar que é unha fase significa que estás invalidando a miña orientación, que pode ser unha fase. Eu non digo que unha persoa lesbiana, unha persoa gay non poida antes verse como bisexual, porque é máis fácil, porque o que temos que comprender é que sair do armario, que non me gusta moito a expresión, pero sair do armario é moi difícil a día de hoxe. Parece que xa fomos acadando certa igualdade, certos dereitos, pero aínda que queda moitísimo camiño por recorrer, e como é tan difícil sair do armario, ás veces hai que buscar estrategias que permitan facelo dunha maneira máis cómoda, non? E, por sorte ou por desgracia, ás veces se utiliza pois a bisexualidade como, bueno, non me atrevo a definirme aínda como home gay ou como muller lesbiana, e vou empezar definíndome como bisexualidade, que parece que non me pecha demasiadas portas, para ir aí coñecendo pois cal é a miña sexualidade. Eso pode pasar e é igual de válido que unha persoa que diga, pois como me pasou a min, por exemplo, dicir, pois eu son bisexual e a miña sexualidade pode cambiar porque é fluida, non? Pero a día de hoxe segue sendo igual que fai 10 anos, prácticamente. Entonces, é importante que non o vexamos como algo negativo, porque é algo que lles pasa a moitísimas persoas, o tema da fase, e tamén, por exemplo, que, bueno, é que eu escoitei de todo falar de persoas bisexuais, sobre todo que somos infiéis por natureza, que non ten moito sentido, non? Porque creo que a infidelidade non ven na orientación sexual, ven na persoa. Entón, ao final, as persoas bisexuais, por desgraza, nos definen máis por características persoais que por temas da propia bisexualidade. Porque por que non din que a bisexualidade é inclusiva? Porque eso sí que é certo. O sea, o único que se fala da bisexualidade son termos negativos, por desgraza. Que somos liberais, que somos non sei que. Bueno, en fin, moitísimas cousas que creo que a día de hoxe temos que comprender eso, que non depende a túa orientación sexual de como ti sexas. E ao revés tampouco. Non depende como ti sexas da túa orientación sexual. Eso é o fundamental, eu creo que hai que rachar con iso e comprender que as persoas bisexuais, a min aínda que me gusten a máis de un xénero, non vou ser infiel a miña parella simplemente por iso, porque entón todas as persoas heterosexuais tamén poderían ser infiéis e todas as persoas homosexuais o mesmo, non ten nada que ver. Eso por unha parte. E por outra, simplemente, que ao final temos que as propias persoas bisexuais que estamos visibles na sociedade, temos que empezar a construir discurso máis profundamente para rachar con todo isto e que se coñeza tamén a parte da bisexualidade que queremos que se coñeza, non? A parte de ruptura co binarismo de xénero, bueno, etcétera, etcétera. Eso é o máis importante, eu creo. Vale, que é o borrado bisexual? Vale, esta pregunta é moi boa, non? Ademais, fai uns aniños cando se presentou, creo que a película de Freddie Mercury, non recordo como se chamaba. Bueno, empezou polas redes sociais a haber un montón de comentarios sobre a orientación sexual de Freddie Mercury. Nun principio, dase por feito que Freddie Mercury contou esta historia para empezar a explicar o borrado bisexual, non? Freddie Mercury era unha persoa bisexual, de feito, el líase como persoa bisexual, pero todo o mundo, como mantiñan relacións con homes, daba por feito que era unha persoa gay. E, de feito, este foi o debate que houve nas redes, non? Que as persoas bisexuais dicíamos que era unha persoa bisexual e o resto, pois, como que debatía moitísimo iso. O que pasa co borrado bisexual, pois é enlazado a isto. Ao final, o que comentaba antes, se vemos unha parella pola rúa composta por dous homes, o caso de Freddie Mercury estando con homes, xa pensamos que é un home gay. Invalidamos a súa orientación sexual porque a acotamos ao que nos estamos a ver, non? Que non ten nada que ver co que esa persoa sexa, porque para saber a orientación sexual da persoa temos que ir e preguntar cal é a túa orientación sexual? Porque non podemos dar por feito a orientación sexual de ninguén, non? Entón, o borrado bisexual consiste simplemente non, pero bueno, consiste
en eliminar as persoas bisexuais, en non considerar que unha persoa é bisexual. Por exemplo, Gloria Fuertes, que fai pouco foi o día do libro, moitísima xente a ten como referente lésbica. Gloria Fuertes líase como persoa bisexual. O que vemos nós de cara á galería é que era unha muller lesbiana. Entón, hai que traballar moitísimo en iso, porque nos faltan referentes, porque nos borraron referentes, porque apropiáronse referentes que eran nosos, porque non lle daban validez á nosa orientación, porque daban por feito que Gloria Fuertes, ao estar con mulleres, xa era unha muller lesbiana. Entón, como que acotan moitísimo a orientación sexual, solamente fan referencia ás compañeiras, compañeiros, compañeires da persoa, non? Eso é o máis importante. Tamén que ao final o que pasa, as consecuencias do borrado bisexual son moi amplas e son increíbles, porque crecemos con que eu, que son unha persoa nova e teño 26 anos, fai 10 anos non coñecía a ningunha persoa bisexual. Entón, vamos a ver, estamos no 2021, que no 2011 non houbese, perdón, non se visibilizase a ningunha persoa bisexual, é algo que temos que arranxar, non? Porque a día de hoxe sí que é certo que hai máis referentes bisexuais, pero aínda así seguen a ser poucos, porque se nos poñemos a buscar películas, libros, o que sexa, por desgraza, a maior parte representan a bisexualidade co que falábamos antes, non? Cos prexuizos, cos estereotipos. Entón, necesitamos referentes bisexuais visibles para dicir, ei, estamos aquí, temos esta discriminación, esta problemática e queremos conseguir isto, isto e isto. Pero é que, bueno, na miña investigación que fixen sobre a bisexualidade, o papel da bisexualidade no activismo LGTB, surxía isto, non? Eu preguntáballes a activistas bisexuais que precisaban, xa non só da sociedade xeral, senón do propio colectivo. Cal era a súa demanda principal? Claro, vai con esta pregunta que acabas de o que eles elas demandaban era principalmente que se nos escoitase. Eso é o que podes preguntarme se queres e xa enlazamos. Eso. Que papel, xa para ir rematando, que papel xoga a bisexualidade no activismo LGTBQI? Pois eso é o que traballaba eu na miña investigación, non? Considero moi importante o lugar que ocupamos dentro do propio colectivo, porque moitísimas veces non estamos. Fálase de orgullo gay e xa está. Eso é o principal. Pero despois nas redes tamén, ás veces a ve, parece que está aí de, bueno, apoñemos porque queda moi ben nas siglas, pero xa está. O máis importante, o papel que xoga a bisexualidade no activismo LGTB, eu creo que é a orientación sexual que nos aporta ruptura cas estructuras dominantes, cas estructuras que nos están oprimindo tanto ao colectivo como a todas as minorías de calqueira tipo, xa que a bisexualidade plantea sobre todo unha ruptura co normativo, unha ruptura co coñecido de sempre. Entón, para min, a bisexualidade está silenciada dentro do activismo LGTBI, non se nos está escoitando, por iso o que dicía antes de que as miñas compañeiras e compañeiros o que máis reclaman é esa escoita, que non se nos está escoitando, que as nosas demandas quedan silenciadas ou tapadas baixo as demandas principais do propio colectivo, que é certo que a día de hoxe hai que loitar moitísimo porque a discriminación que están sufrindo as persoas trans, en maior medida as mulleres trans, é algo co que hai que acabar xa de xa, hai que conseguir dereitos para estas persoas porque os merecen, porque os dereitos humanos son deberían de ser inherentes ás persoas e non os teñen, pero sí que é certo que unha cousa non quita a outra, sí que hai que darlle moita importancia a iso, non? Pero as persoas bisexuais tamén temos necesidades e temos demandas. Queremos que se asuma a definición da bisexualidade correcta,
que deixe de haber esa definición binaria que xa non temos. De feito, dende 1990 non temos unha definición binaria e aínda a día de hoxe, 2021, segue a repetirse continuamente. Que se escoite o noso discurso, que é un discurso inclusivo, que non buscamos loitar con outras plurisexualidades, nin co propio colectivo, e todo iso, e sobre todo que non estemos aí e que non se nos vexa como espías, como non podes estar aquí porque non é o teu lugar. Eu moitas veces, como teño a miña parella un home, moitas veces sí que me sinto cando fan bromas de, bueno, que son eso, comentarios que non van a atacar, nin moito menos, pero comentarios de, esa muller, bueno, esa parella, non sei que, como que non te validan por estar con un home, por exemplo, sínteste que estás nun lugar que non te corresponde. Ao final é iso, non? Ou que te defines como bisexual e moitas persoas, por exemplo, mulleres lesbianas, eu vou ser muller bisexual é o que máis vivín, que non te admiten porque en calqueira momento te vas ir cun home, non? Por exemplo. Son moitas cousas. Forman parte, tanto, o problema principal é que forman parte tanto do colectivo LGTB como da sociedade xeral. Entón, temos que empezar a traballar no noso, que é o colectivo LGTB, e creo que é o máis sinxelo agora mesmo, loitar dentro deste colectivo para acadar dereitos comuns, como por exemplo foi o matrimonio igualitario, que non o matrimonio homosexual, porque aí entramos tamén nós, non? No matrimonio igualitario, as persoas bisexuais, e todo isto, non? Un pouquiño que simplemente que se nos escoite, que non estamos aí por estar, que temos demandas, que temos tamén un discurso moi bo que está nacendo en España, cada vez hai máis referentes bisexuais, e todo isto. E tamén en Galicia, que hai moitísimos activistas bisexuais que teñen un discurso increíble, que poden ensinar dentro do colectivo LGTB a sociedade xeral un montón de cousas. Pues moitas gracias, Patri, por todo. Esperemos que non, que dentro de pouco non teñamos que falar desos estereotipos, nin tanto na sociedade xeral como no propio colectivo. Moitas gracias pola tua participación, foi unha entrevista moi interesante e o dito que esperemos que nuns anos non falar destas problemáticas. Moitas gracias, Patri. Moitísimas gracias a vos.